Era unha vez un mozo que se chamaba Paco. Pasaba os días asubiando e non facía cosa con xeito e no dereito. Mañá vas ir buscar traballo e non volves á casa sen traer a pago. O día seguinte era luns. Paco foi pedir traballo e xa estaría. O xastre mandou-no coser. Coseu ata romper a agulla. Entón, o xastre deulle unha moeda e botou-no fora. Paco colleu a moeda e guindou-na polo camiño abaixo. Cando chegou a casa... E apaga! Gañou unha moeda, pero botei-na a rodar e perdeuse. Paco papá, unha moeda gárdase no peto. Pois para outra vez xa o sei. O martes Paco foi á casa duns labregos. A labrega mandou-no regar. Regou ata que a agua lle chegou ás orellas. A labrega deulle un bote de mel e botou-no fora. Paco colleu o mel e meteu-no no peto. Cando chegou a casa... E apaga! Gañei un bote de mel, metí-no no peto e o peto lambeu-no. Paco papá, unha moeda gárdase no peto. Un bote de mel traese na cabeza. Pois para outra vez xa o sei. O mércores Paco foi á taberna. O taberneiro mandou-no fregar. Fregou ata non deixar vaso enteiro nin sucio nin limpo. O taberneiro deulle unha peza de manteiga e botou-no fora. Paco acomodou a manteiga na cabeza e foise. Cando chegou a casa... E apaga! Gañei unha peza de manteiga, púxena na cabeza e levou-me ao vento. Paco papá, un pote de mel levase na cabeza. A manteiga envólvese nun pano e traes ao fresco. Pois para outra vez xa o sei. Paco foi a unha granxa. A granxeira mandoulle cepillar os cabalos. Cepillou ata deixalos fracos como as pallas de centeo. A granxeira doulle unha dúcia de ovos e botou-no fora. Paco atou os ovos cun pano e foinos abaneando para refrescalos. E apaga! Gañei unha dúcia de ovos, ateinos cun pano e viñeron pelexando polo camiño. Paco papá, a manteiga envólvese nun pano. Os ovos colócanse nunha cesta con coidadiño. Pois para outra vez xa o sei. O venres, Paco foi á carpintaría. O carpinteiro mandou-no serrar. Serrou ata partir a mesa polo medio medio. O carpinteiro deulle un gato e botou-no fora. Paco colocou o gato nunha cesta e foise. E apaga! Gañei un gato. Viña comigo na cesta, pero desapareceu. Paco papá, os ovos colócanse nunha cesta. Un gato átase cunha corda e traise detrás. Pois para outra vez xa o sei. Paco foi á panadería. A panadeira mandou-no amasar. Paco amasou. Ata que a masa levedou e reverteu da artesa. A panadeira deulle un saco de fariña e botou-no fora. Paco atou o saco cunha corda e levou-no a rastro. E apaga! Gañei un saco de fariña, teino cunha corda e o rato arrillaron todo. Paco papá, o gato átase cunha corda. Un saco de fariña botase ao lombo. Pois para outra vez xa o sei. O sábado ninguén lle daba traballo e Paco chegou á casa do enterrador, no cementerio. O enterrador mandoulle cavar un burato. Cavou e se non lle rompese a pá, acabaría saindo polo outro lado do mundo. Ao ver como traballaba, o enterrador deulle un burro pa que pudiese volver ao día seguinte. Paco montou o burro no lombo e botou a andar. A filla do enterrador era muda e ao ver a Paco cargando co bulto, deulle a risa e empezou a falar. E foron xuntos a dar un paseo.